a todas. Sí, tiñamos moito que celebrar. O acto do primeiro aniversario da primeira maioría absoluta de Alfonso Rueda foi un gran éxito. O sábado, no multiusos Fontes do Sar, xuntámonos máis de 2.500 persoas para dicir alto e claro que Galicia goberna. Chegamos a este aniversario cos obxectivos cumpridos con 2 de cada 3 medidas que levábamos no programa electoral xa en marcha, e digo con humildade, con moitos retos por diante en servizos públicos, en sanidade, en educación, en investigación, en vivenda e en emprego. Como dixo o presidente Rueda, toca seguir traballando. Iso sí, esperamos seguir traballando pois cunha oposición un pouco máis constructiva e con máis capacidade de autocrítica. Está claro que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, máis que un aniversario, o que conmemoraron foi un cabo dano. Dende o 18 de febreiro de 2024, o BNG e o PSOE pois están enfadados con Galicia e cos galegos e galegas e curan os seus traumas indo a polo PP e axitando a rúa. Non esperábamos aplausos, pero, tampouco a dureza coa que calificaron este ano de estabilidade. Algo faríamos ben. Alá eles, se prefiren seguir cunha venda nos ollos e non queren ver o traballo do Partido Popular e do goberno do presidente Rueda. Esta semana tivemos que escoitar que o Partido Popular de Galicia non tiña nada que celebrar. E dende aquí respondo que sí, tiñamos moito que celebrar. Moito máis que Ana Pontón, unha máquina de perder eleccións que non sabe apartarse, moito máis que o Bloque Nacionalista Galego, que só sabe discutir e facer moito ruido, eso sí, sen propostas, moito máis que Gómez Besteiro, que é un magnífico soldado de Pedro Sánchez, e moito máis que o Partido Socialista, que cos peores resultados da historia en Galicia aínda se permite dar algunha lección. A todos eles, feliz cabo dano. Nos seguiremos celebrando, pero, sobre todo, traballando polos galegos e galegas. Como dicía, o Bloque Nacionalista Galego ten que facer autocrítica, empezando polo seu falso feminismo. Nun documento aprobado no Comité Central da UPG, o Bloque Nacionalista Galego recoñece que están redefinindo estrategias en relación ao feminismo, debido, entre outras cousas, ás consecuencias devastadoras do seu apoio á lei do solo sí e sí, a máis dañina para os dereitos das mulleres da recente historia de España. Poden ir empezando, porque o que ocorreu esta semana coa viñeta sexista e machista da CIGA é unha vergonza. Por unha banda, a CIGA nin rectificou nin pediu desculpas públicas e, por outra, Ana Pontón non se atreveu a corrixir ao seu sindicato e nin siquera censurou a viñeta. É unha broma a comparación que fixo a señora Ana Pontón co que se escoitou no pleno do Parlamento, onde ela mesma inventa conflictos e saca o comodín do machismo cada vez que non lle gusta o que lle responde políticamente o Partido Popular. É unha broma que diga que o Partido Popular non pode dar leccións de feminismo cando son incapaces de criticar estas barbaridades e cando apoiaron a lei do solo sí e sí, que beneficiou a milleiros de pederastas e de agresores sexuais, incluindo aos da manada. E eu me pregunto con que cara vai mirar Ana Pontón ás víctimas de agresións sexuais, con que cara vai a ir o BNG ás manifestacións do 8M, pois, como sempre, irán cunha careta. A realidade, polo tanto, é que tanto o BNG como Ana Pontón están de acordo en utilizar o sexismo e o machismo nas súas políticas, algo que, por desgracia, estamos vendo nos últimos tempos na esquerda radical, dende Xavier Ron ata Monedero, pasando por Pablo Iglesias ou Errejón, e por non esquecernos do candidato do Bloque Nacionalista Galego que foi condenado e estivo en prisión por agredir sexualmente a unha nena de 4 anos. A definición do BNG e de Ana Pontón non só hai que poñerlles, por tanto, o adxetivo de comunistas e independentistas, senón tamén machistas.
Por último, e volvendo ao documento aprobado no Comité Central da UPG, lamento que as únicas propostas do BNG sobre a lingua sexan combater os discursos a prol do bilingüismo e a liberdade de lingua, expulsar ao castelán do ensino o independentismo ou contribuir ás mobilizacións das súas plataformas afíns como Queremos Galego. O BNG leva tanto tempo manipulando a lingua galega, poñendo por diante a citar a rúa e impoñer a súa ideoloxía que xa ninguén cree na súa defensa real sobre ela. O BNG e o seu sindicato e as súas plataformas están facendo moitísimo máis dano á nosa lingua do que creen, con manifestacións manipuladas, con mensaxes manipulados. E o PSOE, en lugar de axudar, pois fai seguidismo pagando autobuses para ir ás manifestacións, eso sí, financiados con cartos públicos. Galicia non apoiou as súas propostas nas urnas e seguen sen apoialas a día de hoxe, e eles siguen sen enterarse. Pídolles ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego que deixen tranquila a lingua galega, que deixen tranquilo a Dragon Ball, as ondas vitais e, sobre todo, que paren de contar bolas sobre a nosa lingua aos galegos e galegas. Ben, pola miña parte, máis nada. Se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Mire, o Partido Popular gañou as eleccións en Viveiro. O que se demostrou é que un pacto de perdedores co único obxectivo de que non gobernara o Partido Popular e cun goberno absolutamente, que ten o Concello absolutamente paralizado, pois o Partido Popular asumiu unha responsabilidade que é darlle un impulso a ese Concello e poñer en marcha pois un goberno que mire polos veciños e polas veciñas. Eso sí, poñendo o interés dos veciños e das veciñas por riba de intereses partidistas. E, por tanto, ese é o obxectivo do novo goberno en Viveiro. E eu, a verdade, que estou moi contenta porque sumamos unha alcaldesa máis. Xa o Partido Popular de Galicia é o partido con máis alcaldesas de Galicia, con 28, e sumando a alcaldesa de Viveiro, teremos 29 alcaldesas. Insisto, o partido con máis mulleres alcaldesas en Galicia. Bueno, pois lle digo ao Partido Socialista que o que ten que cumplir o pacto é sempre e non cando lle convén pide que se cumpla e cando non lle convén o incumple e tamén fai mocións de censura como ten feito noutros concellos de Galicia. O que é un fracaso é un pacto de perdedores que houve en Santiago. Borja Verea foi o candidato que máis concelleiros obtivo, ten 11 concelleiros, e Goretti San Martín é alcaldesa con 6. Por qué? Bueno, pois que hubo un pacto de perdedores que non miraron polos intereses da cidade. Puxeron os seus intereses persoais e partidistas por riba de todo, porque o único obxectivo dese goberno en Santiago era que non gobernase o Partido Popular. E agora estamos vendo as consecuencias dese pacto, unhas consecuencias nefastas para a cidade. Están dando un espectáculo bochornoso. Insisto, eu creo que os compostelanos saberán ver nas próximas eleccións municipais este desastre de que 3 partidos se poñan de acordo cun único obxectivo e é que non goberne o Partido Popular, e eu agardo que Borja Verea sexa o próximo alcalde de Santiago.
Moitas gracias.